ten que ser tradicional. Ten que haber un legado detrás, ten que haber unha salsa, un fondo. E a partir de aí pode haber unha interpretación. Exactamente, sí. Por exemplo, nesta zona, como había o do pan sabese moito, como as sopas de viño, que nunca se chamaron ali sopas de cabalo cansado. De burro cansado, era na miña zona, nada. Mano, pois ali nunca se chamaron. Ali era sopas de viño na máis. Sopas de viño na máis. E grazas a esas sopas de viño, como ben dicías, en outros lugares non se podía, pero aí non faltaba nunca unha merenda, ou si? Non faltaba unha merenda, e según chegaban de cualquier sitio, as sopas eran... Porque o pan sempre era fresco. Claro. E nas sopas de viño se vía moi ben o pan fresco. E agora que parece que se lle empeza a dar máis importancia a isto do pan, están, sobre todo en auxe, estes pans integrais, máis escuriños. Ti que opinas de todo isto? Como? Estes pans que agora teñen tanto pulo, non? Que se está levando un pouco, virando cara ao pan integral, que son un poquinho máis escuros. O pan integral vouche contar, ali pineirábase. Espera que estes están sin rebozar, Ausi, que eu te vexo moi ladado, estou aquí ayudando. Eu de pinche, non te preocupes. Tú fálalle que que tens que contar, ti tes vos pinches hoxe aquí, non te preocupes. Para as sopas de viño, por exemplo, facías... Estabas ahora aquí co pan para meter dentro, non? Sí. E viña, por exemplo, o meu abuelo do muiño, ela non botache a bica para as sopas. A bica era a mesma peza, aplastala coas mãos bastante, e coas uñas picabas un pouquinho para que non se levantara. E sen estar cocida de todo, xa se lle levaba, e había unhas fuentes de porcelana das de antes, cortaba a bica e botaba o viño por encima, quecía o viño, botaba azúcar, e iso era un manxar. Mira, había un señor que tiñan polas festas da Saleta, que son en setiembre, comían cun sacerdote que lles era amigo, pero non acababan hasta as 5 da tarde. E non acababan hasta as 5 da tarde, o señor viña da misa e comía as súas sopas de viño, e depois xa comía como se empezara. Vexo que non lle choramos o azucre. No, isto ten que ser... Cortamos aí uns cachos para que proba xente, o que? Sí, sí. Que te Sí, o parece? público seguro que quere Fago probar. máis, se queres. Quere de ración, claro. O que estamos vendo ahora, o pan que tamén evolucionou moito, nas boas cousas para mellor, noutras cousas seguramente para ver, pero, por exemplo, ahora que hai pans de centeo, cousas que antes prácticamente se despreciaban, non? E ahora aproveitanse... Na aldea centeo, allá mezcla do millo, porque meu pai é dunha aldea e miña nai decía desto, non? Neses pueblos criámonos, e o pan de casa era unha cousa. Pero, por exemplo, o pan integral, que ahora está tan de moda, antes non era un pan noble, casi era un pan... non se vendía, se me apuro, non? Ou como era isto? Era o que che iba desto, decía, isto iba dun muiño. E despois xa, na artesa, que era unha cousa como esta, poñase así uns paus, e pineirábase con dúas pineiras. Que a fariña pesaba moito porque é moi compacta. Moi densa, Entonces, ao acabar, volvíase a peneirar o farelo que quedaba, e o que quedaba era un pouquiño oscuro, que é o famoso pan da hora. Os restos, non? Chamábase Claro. picurí. O picurí, vale. E facías un bolo, e era o que se comía na casa. Claro, era como que o peor que daba para a casa. E agora mira que... E agora mátanse, non? Por ese Ahora pan casi é máis caro, integral. se me apuras. Home, O Xoel quedou pasmado co conto do xinlleu. Pois era o pan dos pobres, o picurí era o pan dos pobres, despois xa depende da familia que fora. Por exemplo, miña tía solteira, coa que estivemos máis, era sola, apenas facía o picurí, botáballe puño de fariña da outra, era riquísimo. Era por exemplo, riquísimo. sabemos que Begoña aprendeu moito de xente como Ausi, pero claro, ti que aprendiches dela, ti que opinas da cociña esta que se fai agora? Gústache? Non er moi amiga? A min gustame ver todo, agora despois o sabor é outra cousa. Para comer, claro, ti estás máis afeito ao de sempre, Eu non? sí, Bueno, eu de sempre gustame moito. E é normal, non? Que non se quera que se perda, porque ademais son tan evocadores os sabores, que todos os sabores que son os da nosa infancia, os da nosa vida, hai que recuperalos. O que fai ela? Fai virguerías. Sí. Pero a miña comida é a miña maneira. Corriente, non necesito ervas ningunhas. Ervas ningunhas. eu tampouco me Eso tenho que ervas. especias. O loureiro que chega arriba teño... O loureiro non é, o loureiro non quero ver diante. Nin pa o marisco, non? No, o loureiro non, o morisco non se pode botar loureiro. O marisco botollo, pero é o único. Ves? Ao revés, vai ao revés. Eu nada, cero. Eu vera cando está cos cacharritos, si la cúrcuma, si esto...
Non me botes a min, non me botes a min encima. E ahora si Na miña casa xa te digo sal, allo e perejil. Claro. Moi ben. O único que usamos. El loureiro para o marisco, xa Mira, está, pero acabouse. E tamén imagino que terás nostalgia desa época, porque eu recordo cando tamén na casa de Cindio Forno, que ti dicías que estabas de axudante, claro, imagino que esas horas de esperar, porque había que entar o forno e tal, claro, e había moitas charlas, habría tempo para cantigas, habría tempo para moitas cousas, non? E na época miña, xa yo contei a todos, porque estou xa falando do ano 40, había pobres así, Había moita e viñan pobreza. dormir aos fornos. Claro, polo calor. Claro. O forno noso, que xa yo contei é chámase do Patricio, ainda o temos, pero está cerrado, claro. E ali había, porque era un forno grande xa para daquela, que había moita xente, que incluso morrían ali, xa tiñan un nombre de que a xente, os que foran a cea de fora e morreran, que lle facían último traxe. O sea, que había que comprar a caixa. Ai, mira. Os pagaban Bueno. entre todos. Eso era propio dali. Pero na procesión esa da Saleta había 2 filas de pobres, según salías coa procesión, que eu que sei, 500 metros por lo menos, sí. Begoña, Impresionante. Además se cantaban no forno, Cantaban no forno. Este podemos